Voy a hacer con ella un grupiño de pezas. A primeira vai a ser unha música vocal, é moi interesante a música vocal galega. Quizáis incluso máis que a música instrumental, non? Ten interválicas mesmo curtas, que aquí, claro, isto é un instrumento diatónico, ao fin e ao cabo, hai que andar con medios furos, etc. Pero é mesmo interesante, é un maneo de cambre. Logo vou facer unha pequeniña carballesa de boi morto e, por último, unha muller do cobre. Se chegou, non?